Hola a todos, aquí seguimos facendo gameplays de Rome 2 Total War. E vamos a seguir coa campaña dos huevos. Imos no 196 a.C. E deixámola prácticamente para finalizar o turno. Quedaba un templo ou algo así por subir e pouco máis. Seguimos ca miña misión principal, que é facer dos galaicos unha gran nación. A ver se o consigo, que é algo complicado realmente, porque históricamente desaparece, así que van tender a desaparecer sempre. Seguirei no intentando dándolles cartos, e se non, pois jodereime e mandarei unha tropa inteira para salvar Isuku. Non me queda outra, vamos, non teño máis opcións que ese. Como aquí seguimos cos amigos lusitanos, que me están tocando as narices. Xa lles din peras antes, así que vamos a pasar turno. Non sei como están as tropas. Esa está aí abaixo, esa nada. Esa está aí, 37-7, pero claro, temos o problema de... non temos, bueno, é certo, vai sendo hora de facer isto. Demos de orden público. Ainda que aquí non facía moita falta, porque polo que lembro esta era unha zona tranquila. Bueno, era unha zona tranquila cos romanos, claro, non cos suevos. Pero bueno, seguimos entonces. Temos vamos a deixar aí un torno máis. Este nada, este viven de puta madre, cobran non fan nada. A ti vamos a dar, sí, adaliz, así me gusta, un bon adaliz. Bueno, temos estes pringaos que son a Liga de Tusca, pero que están acabados. Están acabados. Joder, están acabados. Bueno, en Nápoles temos tal. Aquí isto non o cambiei porque vou esperar ao cambio de turno para facer isto. Que temos xa a cota de malla prácticamente feita, se non, se vos lembrades, vamos. Non sei se é unha aposta moi arriesgada, pero a ver o que pasa. E sen máis, pasamos turno, porque acabei as pelas que tiña para o para o templo de aquí arriba, acabei na cidade esta. Pero bueno, da igual, imos alá. Our joint enemies would tremble if Atenas. we were your allies. Your Sí. strength, our wisdom, together would achieve great things. Que fai aí a Liga Etrusca? Bueno, non vou ir por Atenas, así que dame igual. Continuamos. Perdín algo? Perdín unha zona por aí? Nah, non perdín nada, joder. Non se me foi tanto. Espero. Cántabros célticos. É que en principio os galaicos teñen que ser invadidos polos calindantes. Así que a ver se conseguimos que eso non pase. É que tampouco teño ejércitos para mandar para ali así a baixe boa, que madre mía. Está na quinta por... Bueno, isto é a inteligencia artificial, que hai veces que de inteligente non ten absolutamente nada. Porque vamos, teñen as de perder. É que xa ni siquiera me reventan as portas. Non entendo por qué. O de por qué, vaya. Pero bueno. Os lusitanos cancelaron o tratado comercial. Madre mía. ¿Cómo que perdín? ¿Por qué perdín? ¿Cómo que perdín Imperium? ¿Por que perdín Imperium? Sinceramente non sei por que perdín Imperium. Pero bueno, vamos alá, da igual, seguimos. Seguimos porque non sei o por que perdín Imperium, eu aí. Este está me jodendo, pero non teño tropas para pinchar moi amado. Da igual, vamos, galaicos. Primordial son os galaicos. Amigos galaicos. Galaico, joder. Estades vosotros sin tropas, amigos. Bueno, a ver se é verdad. Aquí temos os célticos. Si isto non me funciona, vou intentar facer... Dame igual, coller un ejército e mandalo directamente hacia aí, sin
Que non vai ser fácil. Porque vamos, para chegar aí non é fácil. E non podo cruzarme todo isto así a baixe boa, porque me reventan, vamos, máis que nada. Podería ser por aquí. Non. Igual, nada máis. Porque igual se me mosquean estes e tampouco me podo poñer en guerra con todo Dios. Este xa están bastante ben. Bueno, vamos darlle máis peras aos galaicos. E a ver se hai suerte. E a mí faime moitísima gracia a cabra, realmente. A mí a cabra faime, bueno, moitísima gracia. Realmente, sí. A ver, que lles podemos dar a estos? Necesitamos Greetings. Now speak plainly, for we are an honest folk and value honesty in others. Alianza militar, damoslle un pago de... Ala, aí. A ver, hai suerte. I thank you for Joder, the offer, amigos. but we are not wet nurses for weaklings. É que non teño... Están en guerra cos célticos, merda. Están en guerra cos célticos, joder. Están en guerra cos célticos, merda. Bueno, a Cartago nada, a min Cartago dame polo cu. E os turdelanos non tanto. A Liga Etrusca eu teño reventada, vamos. Min a Liga Etrusca traema moi tal. E os célticos son estes pringaos que están aquí. A ver, vamos pasar, vamos darles máis pelas e a ver o que se contan eles despois. Damosles pasta. Ala. Vou joder a partida por darles pasta aos retrasados estos, Pero bueno, a quen os huevos. Como que os huevos? Ah, eu son os huevos, vale. Damoslle pasta aos galaicos. Ala. Toma, para ti. Claro. We have spoken fairly. A pasta fresca, amigo, fai maravillas, non te jode. Bueno, a ver se hai suerte. A ver se hai suerte, non vos invaden. A ver se hai suerte. Vamos a ver. A ver como está por aquí Cartago. Oh, está Cartago. Teño Cartago, merda. Bueno, da igual, non pasa nada. Invado para siguiente. Non pasa nada. Non pasa nada, para siguiente xa o podo ter meu, non pasa nada, está todo controlado aí. Teño, non? Estes pa tal non son os máis tales, pero bueno, teño dúas catapultas que me reventan as portas e me veñen de puta madre. A ver, tú estás me comendo aí demasiado e non me gusta que me esteñas aí. A ver. Non te podo atacar sin esta ni loco, vamos, é que ni loco, vamos. E pa siguiente pois ataco. Non podo facer outra cousa. Vamos mandar... Non sei se dará chegado ou non, pero polo menos vamos botar unha mao se teñen algún ejército enemigo cerca ou algunha cousa que vaya indo hacia aí. Vamos visitar o norte, que eu teño moi desatendido todo isto. Isto, joder, teño moi desatendido. Forja de bronce. Teño moi desatendido. Madre mía, teño todo moi desatendido, joder. A ver. É que a finca de cabalo xa teño abaixo. Ahora mismo non me podo permitir andar tirando a pasta así polas boas. Joder con Coria, mierda. Que me reventou Coria? Merda. Bueno, quedanme 4000. Vaya pifia esa, non me gustou nada. E po seguinte xa podo facer as coñas, xa non pasa nada. Temos isto. O Zurbis, vamos darlle, necesito orden público. Non. E logo porque non me aparece aquí o de orden público. Joder, pues estamos ben. Non sei onde meter a pasta, a verdad. A ver, tú estás ben. Vamos a acabar cas cidades estas, non? Vou necesitar, non, máis comida, a ver, a corto plazo, non. Teño que facer 2 barcos, teño que facer isto. Tú estás? Pua, non teña consensa, vámola poñer a andar.
Necesitamos orden público aquí tamén. Orden público. E non hai máis pasta. As chismas estos. Sit! Share my fire! Os soldados. Ah, amigo, mira quen estabas tú. Ready for battle! Ala, Kill fuera. them all! Ala, aire. Dios. Vale. Estamos prisioneros. Excitement at last! Siguiente. Ready for orders! Ready for Tú. battle! Tú más o menos ven. Tú ingenua vives como Dios. É que son moitos para mandarlles unha tropa para ali. Voume quedar sin tropas eu aquí. Entonces sí que vou joder a campaña. Son moita peña para apoyarme de mala hostia con todo Dios. Ou vou con un par de collós e declaro ya esa guerra aos colegas por abaixo e flipan. A ver o que pasa nos siguientes turnos. Por que está en amarillo? Ah, o eu que tiño seleccionado. Vale. Antes isto non me marcaba. Bueno, pasamos turno. A ver o que pasa. A ver o que pasa. Que vaya todo máis ou menos ben. Vou I have talked to a wise woman, and all speak of a treaty. Buf. And our elders see greatness in you. Hostias. Vale, se cho dicen as mulleres, tío. Iba a dicir que no, pero visto he hablado con las sabias mujeres y todas señalan un tratado. Y nuestros ancianos también reconocen vuestra grandeza. Pues vale. Non pasa nada, non te preocupes. Ven, aguanto 10 turnos. Son 10 turnos antes de que se me mosqueen os aliados. The portents are clear. A treaty between us would please the gods. I have no wish to offend the gods. Son demasiados pactos de no agresión porque non vou ter a quen atacar. Xa está, ataco vos a vosotros. Investigación, vale, temos cota de malla. Puta madre. Dirigente, vale. Vale, a rebelión en Cisalpinia chupan bastante. A ver como vades. Como vades, meus galaicos amigos. Galaico. ¿Para dónde mandaste esas tropas, locos? ¿Para dónde mandaste esas putas tropas? Non sodes ben? É que, a ver, eu creo que deberíades... Vale, desta vez non lles vou dar pasta, Voulle dar para a seguinte porque senón non teño eu pa min. Teño que facer aquí. Bueno, antes de nada vamos a saltar Cartago, que vai ter nada máis que a guarnición. É o que hai. É o que hai. Vamos a por Cartago, que está acabada. Vámonos a facer en automático porque isto non ten sentido pelealo. Igual perdo algún cabalo, espero que non. A ver se hai suerte. Ves, vale. Bueno, Joder, casi me cargo unha de jinetes nobles pola tontería, Vaya santa gracia. Veña, bueno. Non pasa nada. Madre mía, casi a cago, Casi perdo por non a pelear, Madre mía, como sufren. Menos 40 de lo puedes. Se me chupan as fluidez, ataque cuerpo a cuerpo, todas as unidades. Vale, esta. Bueno, eso miro despois. Temos a estes. Bueno, supoño que Cartago quedaría reventado despois destos. Estamos tendo isto máis ou menos. Estes son amigos. Non entendo porque os putos galaicos. Ah, é un aliado. Sí, aliado relativamente. Si fuera polos galaicos viñame de puta madre.
Terei mandado unha tropa pa... Que va, non podo mandar unha tropa pa aí. Fago un ejército dos tochos e mando pa aí. E atacolles por abaixo. Con un par de cosas. Xa está decidido esa zona. Vosotros estades nas últimas. Vosotros estades nas últimas agora. Xa estades. Autoridade. Fervor, guardia ciudadana. Fervor, asesinato, parangón. Vale. Non vos quero aí, non me gustades aí. Todes. Ah, corres, ahora corres, All Father be praised! Excitement! Kill them all! Vamos a limpiar os mares de piratas. Que non, os piratas non son bons por negocios. For the all highest! Vale, non tuvemos pérdidas, non? Non For the tuvemos pérdidas. Prepare for Merda. battle! Merda. Siracusa de colega, merda. Olvidéme de que... Your Oh, orders. vaya olla. Bueno, vamos para aí. Making for port! Tú estás... Tú nada, tú non pintas nada neste mundo. E vosotros vadesme vir follar, non? Tedes toda a pinta de virme follar, mierda. Como perda la laia. Como perda la laia pola vosa culpa, como va isto? Esto vai se me rebotar, necesito aí a tropa. Teño un orden público xa casi acabado. A ver, vamos a centrarnos. Vamos tropa a tropa. Ready for orders! Vosotros. Está todo máis ou menos esto que está. Estes están aí. Thirsty for battle! Queda moi lonxe, despois para volver a subir se hai algún problema. Da igual, vamos. Father be praised! Vamos a How can I seguir. for battle? No. For orders! Os hacedores de juramentos. Este sí que o podía retirar porque este aquí non fai nada. For the all highest! Este vai se me rebotar agora. How can I assist you? E tú tes o teu camiño marcado. Investigación. Madre mía. Teño que... Non, necesito puerto. Necesito facer un puerto, pero xa, vamos. É que sin máis. Madre mía, non teño puerto, o sea que hai que joderse. E teño pasta de sobra. Buah, o acortalamiento. Teño que facer aquí. Evidentemente. Esquecínme de facer o... Tiña que terlo feito antes. Tiña que terlo feito no turno anterior, ves? Temos que facer un templo de Tyr, que son moi importantes. E aquí faigome isto, que me dá espadachinos maestros, que son unha unidade realmente boa. E por aquí abaixo... vámonos deixar así. Quedámonos con algo de pasta por si necesitamos no finalizar turno. E seguimos pa diante. Teño que poñerlle despois, a ver se me acordo neste turno, para que me marque os movimentos dos enemigos cando finalizo o meu turno, vale. Joder, cos colegas. Estades mal da cabeza, sinceramente, estades mal da cabeza. Non a vou pelear porque nada, é que joder. Pero aínda así xa lles vale. Podíanse cortar un pouco que se están suicidando. É que a ver, non sea que ven isto. Merda, quen sodes? Quen sodes? Que facede? Buah, reveláronseme, merda. Non miras atacar o hijo de puta. Célticos, cimerias. Los galaicos siguen vivos. Joder, outro barco máis. Que? A que andades? Que andades? Merda. Acabo de perder a pasta que invertín aquí, merda. Acabo de perder a puta pasta que invertín aí, joder, merda. Bueno, a ver se polo menos non a perdo toda, pero eu creo que vou perder a cidade. Teño as unidades xa tocadas, e son unha merda de unidades. Our spears are Que yours! cojones queres que faiga con isto? Nada, con isto non se pode facer nada. A ver, se hai suerte veñen por aquí e eu pillos por atrás. E se non hai suerte, perdo.
que é o máis Spear probable. Levy! Temos Brute grupo and polo waiting! menos. Shame on the name of Baju Huna and those who serve her! Isto... We must wipe them from the nation. Bueno, vamos a acelerar, senón tontería. Tardan moito en chegar. Spears! Butako! Unha unidade moi chunga é estas, a tal e como estamos, con moi poucas tropas. Isto podeme reventarme. Se consigo eliminarlle as súas tropas antes de que cheguen as... Antes de que cheguen os colegas, é de puta madre, porque sí. Vai me vir de puta madre. Charge! Beside armed warriors! Who do we honor? A ver se é verdad. Levy! A ver se é verdad. Vamos, movedevos rápido, movedevos rápido. Antes de que veñan os outros colegas. Sí, xa están medio reventados. Germanic youths! Germania! Attack! Están atacando a nuestro general. Ai, o general vai a ter que dar. Aí estamos, foi bon. Isto foi realmente bon. A ver se é verdad. Youths! Blood on! A ver se é verdad. A ver se é verdad. A ver se é verdad que teño moitas baixas. Spears! Estou tendo baixas, demasiadas baixas para aguantarlles, Youths! Recarga rápida. Reload! Non sei eu, isto non ten boa pinta, Levy! Germanic youths! Tedes que facer algo contra o... É que aí está, bueno, polo menos. Disparade yo general, joder. Disparade yo general, joder. A ver, que facedes formando nin tanta polla, veña. Aí estamos. Spear Levy! Que caña, pasaron de mí, Understood! Nuestros hombres están viniendo abajo. Bueno. Vou perder o general. Se se quedan aí, paso deles. Se se quedan aí, paso deles. Youths! Porque non teño tropas parade, que teño máis baixas. Germanic youths! Se lles ataco estou jodido, así que vámonos deixar. Vimos para retaguardia. Vamos pasar de todo. Xa está feito. O general solo non vai atacar. O general solo non vai atacar. Eu con isto estou moi jodido se me enfrento ao general, que me superan en calidad de tropas. Así Germanic que tribesmen! retirámonos. Forward! Damos de avance rápido para non perder moito tempo. E non perdín a City, que sempre ben non perder unha City. Ala. Vimos para aquí. Bueno, corto o vídeo para que non seña moi tedioso a historia esta. Veña, ata ahora. Bueno, eso. Ganamos ao final. É que eu estaba prácticamente sin tropas e se lles xanto isto contra o seu general revéntanme. Directamente, ademais, revéntanme. Pero bueno, todo ben. Non perdimos a ciudad, que é importante despois de meter pasta. Aí estamos. Ejército de rebelde. Huerta. Bueno, é unha pena.
Chantaje. Están chantajeando a los miembros de tu familia. De negar los rumores. Joder, como se fuera tan sobrado para andar con pasta, ¿non sabes? Vamos a pillar unha de... Jinetes nobles. No, va... No. Espadachines maestros. Sí, da For igual. the tribe! Ah, estás aí. Vale, a ver, galaicos, amigos, como vades? Vale. Seguides aquí dando todo. Seguides aquí dando todo. Seguides aquí dando todo. Moi ben. Home, a merda de ejército que tedes xa vos vale, pero bueno. Pero bueno. Bueno. Non sei cando poido... Canto lle falta isto para facer ejército? Buah, ainda quedan 4 turnos para poder facer ejército. Vamos a... Que subimos ahora? Que subimos ahora? Madre mía, que subimos ahora? Comida teño abonda. O puerto, podo facer puerto? Cando 3 turnos aínda para puerto. Ai. Joder, chorbos, a vosotros que facedes aí? Ah, non sei, pero aí non é un sitio para estar, Non sei, vamos, pero... Cuidado. Bueno, siguiente turno sube, siguiente turno sube, siguiente turno sube. Que facemos? Un destes. Porciona, necesito unha guarnición medianamente decente porque senón... necesito tamén, claro, no, necesito orden público. Necesito guarnición de algo, ¿de qué? Torre de asedio. Desbloquea el reclutamiento de... un agro germánico tampouco me importa moito. Metemosles, que? Escorpión, mala sangre, espadachines maestros para poder aquí... No, vamos a deixar... Sí, vale. Isto non, é mellor isto, non? É mellor isto, evidentemente. Podemos poñer aquí unha carpintería. Poñemos aquí unha carpintería. Poñemos aquí outro templo de... Máis 4 orden público. Orden público. Orden público. Ala, dame polo cu. Veña. E poñemos o forjador tamén aquí. Igual é unha aposta un pouco arriesgada, pero... Boa, en Caralis podíamos poñer un puerto, non? Vamos a mandar a estes para arriba, porque estou vendo que me van follar. E aquí cas murallas, pois vamos aguantando mínimamente ben. Estes son os pringaos, estes, bueno, estes reventos antes de que se acheguen. Eso, a ver como va isto por aquí. Como estamos por aquí de orden público. Merda, estamos moi jodidos de orden público aquí. Estamos moi jodidos de orden público por esas partes. Tú estás facendo, bueno, que está feito po mesmo tempo de tal, así que tampouco é un problema. Damos comida Vamos, comida, no, necesito... Xa teño un templo destes. Xa lles chega, non? Xa lles chega. De que podemos poñelo de... A edificios industriales, a los daños no... Orden público, cultura germánica. Teño que... Sí. Vamos a cultura germánica. Temos que germanizar a peña. Ala, vamos a mirar as tropas, como vamos por aquí. Tú estás por aí, máis ou menos. Tú estás por aí, máis ou menos tamén, todo tranquilo. Estou pensando en quitar esta, verdade? No, era este, non? No. Este, os hacedores de juramentos. Estou pensando en quitarlo de aquí. E mandalo hacia aquí, porque eu creo que é... Que é o que me enfrente a... Os colegas estes, os tordelanos, é inevitable. Non creo que o poida evitar, vamos. Non sei. Vai ser difícil que o evite. Ala, finalizamos turno.
Este turno damos máis pelas aos galaicos para que non apifien, que os van invadir os célticos nun aire. Bueno, os célticos teñen que estar chunguetes tamén. Os galaicos siguen vivos. Joder. Joder. Home, a ver, teñen cabalos, eu teño lanceros, así que a ver se hai suerte, pero eu creo que a teño perdida, vamos. A ver, vamos a ver. Pero aínda así vou estar moi jodido, Bueno, teño táctica anticaballería. A ver, igual sí. Igual hai suerte. Vamos a ver. Igual sí, igual teño suerte. Estamos en interior e aquí os cabalos pasan mal. Tamén estaría ben saber de onde veñen os cabalos, porque non teño nin puta idea de onde veñen os cabalos. Pois non sei por onde veñen os meus enemigos, A miña inteligencia non rula nada guai. A ver, vamos facer, polo menos, facelo mínimamente ben. Facemos un grupo. E a ver por onde veñan, que seña... Que seña o que queiro Odín. No, era Thor, non sei, bueno. No, en todo caso sería Tyr, que é o templo que faigo de... pa eles. Pois nada, vamos a ver un par de collos a ver por onde veñen. A ver se veñen por un sitio estreito polo menos, senón vou estar bastante jodido. A ver, por onde estades? Por onde vides? Non teño nin puta idea por onde vides, Merda, aí están. Veñen de frente. Veñen de frente. Rápido. Spearmen ready for battle. Spear levy. Rápido, ¿Qué va a transformar ahí? Bueno, por si acaso... No. Aquí, queremos aquí. Merda. Es que claro, acabo de reventar ya esos cabalos. Ahí están jodidísimos ahora mismo. Están atacando a nuestro general. Ahora mismo están jodidísimos. Están jodidísimos. Acaban de perder las 2 unidades. Nuestros hombres se están viniendo abajo. Germanic warriors! Attack for Germania! All right! Non o fixen moi ben que digamos, Nuestros hombres se están viniendo abajo. Warriors, move out! Ready! Acabo de cagala por su normal. Que vamos. Acabo de cagala por su normal, a ver si... Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzante. Home, joder, hostia puta. Suicidei as tropas, joder, home, non me jodas que suicidei as tropas, joder, tiña que... Merda, suicidei as putas tropas, joder. Que va, estou jodidísimo porque estes van me follar. Teño un general completo, buenas, esto non... A ver,
Que va, estou jodido. Merda, merda, perdín, merda, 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 perdín, joder. Nuestros hombres están viniendo abajo. Puta mierda. Suicidei as tropas, joder, suicidei as putas tropas, joder. Home, non me jodas. Suicidei as tropas, tiña a caballería eliminada e vou suicida as tropas, joder. Merda. Merda. Bueno, vamos a mañar a pifia. Vamos a mañar a pifia antes de nada. Antes de nada. Porque vamos. Father be praised. Que, estás contento? None will Oh, escape. pois xa está. Outra vez miña. Ala. Thirsty for battle. Joder. Joder. Perdín as putas tropas, joder. Necesito, sí. Merda, joder. Que malo fixen, Perdín un turno aquí por su normal, Perdín un puto turno por su normal, joder. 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 Pues ahora non lles podo dar pasta a este, que senón vou me... Bueno, siguen máis ou menos tranquilos. Como vai isto aí abaixo? Siguen máis ou menos tranquilos. A liga etrusca está acabada. Estes están máis ou menos indo. Da igual, vais a mañar dentro de nada, non pasa nada. For the tribe. Joder, perdín a... Wipe them out. Como puiden suicidar así as tropas? Joder, home, non me jodas, joder. Getting on our way. Ready for orders. Bueno, estes son amigos, estes nada. Ahora vamos para baixo cagando hostias porque isto ten pinta de que me vai a atacar. Damn you all. Teñen toda a pinta de que alguén me vai a atacar por aquí. Vamos, teñen toda a puta pinta. Dios, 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 que mal, Dios, Dios. A ver, que teño por aquí arriba? Teño que facerlle caso a isto porque fai moito que non lle faigo caso a isto. Teño a miña... Acabo de poñarme de moi mala hostia, Acabo de poñarme de moi mala hostia. Bueno, teño comida de sobra. Teño comida de sobra, pero joder, hostia puta, joder, hostia puta. Como vamos en Coria co orden... Merda, estamos co orden público feitos unha puta merda. Veña, orden público. Orden público. Necesitamos orden público. E aquí, que necesitamos? ¿Qué cultura tes tú? Dios. Joder. É que non me pasa, o de perder eso así, eso non pode ser, Joder. Come, sit, share my fire. Tú sigues siendo pali, é que non hai máis, non teño... Ready for battle. Teniente de construcción, edificios, na riqueza de edificios... Home, que estes ejércitos son un pouco All Father basurillas, be praised. How can I help? Esta caballería sufre moitísimo, joder. Esta caballería sufre demasiado para estas cousas. Bueno, a ver, seguimos logo. A ver, seguimos por aquí, seguimos por Ready for aquí. orders. Está todo, veña. Siguiente turno. Joderme quedarme sin pasta. Vamos, damolles esta pasta. Va, pa ti. Boa falta vos fai. Joder, cos tolosanos, como andan. Go that way. Auirsio, Saracosia, Riadelos, Aria, Armenia. Bueno, siguen vivos os galaicos, algo é algo.
Doy esperas desta. A ver si fan un ejército con algo de xeito. Os turdalanos estánse facendo moi grandes. The portents are clear. Sí, A treaty between us would please the gods. vou tardar en ir por aí, non te preocupes. Vale, non, as rebelións dan igual. Han descubierto nuestra gente, buen hombre. Instrumento de poder, recluta esta gente, dignatario. Eu intentarei, no, pero... Vale, si queda un turno, podo facelo, non hai problema. Vamos a ver, vamos a ver, vamos a ver. Como van galaicos? Galaicos, amigos, como vades por aquí? Van tendo tropas. Onde cojones mandaron os ejércitos os locos estos? Sí, señor, aí está, joder. Aí están. Xa estou contento. Dame igual, xa estou contento. Queredes máis pasta? Non hai problema, galaicos. Non hai problema, joder. Non hai problema. Ala. Por galaicos. Toma pasta. There's a good pork roasting for you, and better ale and mead set aside. But Toma. first, we talk. Alianza militar? No, nunca é alianza militar. Merda. É que non teño... Vale, nada. A ver, ofrecer pago. Pas. Vamos a dar aí. Veña. I will take word of our agreement No te and put jode. it before my people. They Aí, ala. Xa está, acabou a historia, veña. Veña por aí. Necesito facer un puerto xa, vamos. É que necesito facer un puerto, pero bueno. Xa. Que xa, vamos. Xa se me volveron a rebotar estos. E aínda non cheguei aquí. Pois nada, volvemos para arriba. Get to it, men! Madre de Dios. A ver, ahí estamos. Bueno, Thirsty for battle. joder, mira que perder antes esto. Hay que joderse. Pero bueno. Escorpión germánico, vale, que esto dame igual. Hermanos lanceros, esto dame igual tamén. Bueno, dame igual no, pero vamos, non é algo polo que teña unha prisa excesiva. Vamos guardar a pasta para reclutar. Merda, olvideime, claro. A ver, ahora temos que, para adiantar tempo, joder. Reclutamos a un ejército. Puta madre. Ready for battle. E reclutamos cabalos xa. We need good fighters. E reclutamos cabalos. No seguinte turno... A ver, xa o tiña que facer no turno anterior. Non me din de cuenta, Xa o tiña que ter feito no turno anterior, joder. Bueno, non importa, pillolle cabalos aquí ao colega. Non. Ready for orders. Merda, onde teño os cabalos guapos? Ready for battle. Cabalos guapos telos tú, cabrón. Pois non chos poido pillar, que tú estás aí movidas. Bueno, da igual, aí non torno máis ou menos, tampouco importa tanto. Vamos a ver, é obvio que eu teño... Aí estamos. Oh, Father, be praised. Esto nada, How can I help? esto nada, esto nada, esto nada, esto nada. What would you have of me? Bueno, vamos facer o finalizar turno e despois xa rematamos este gameplay ata o seguinte. Teño que facer algún tratado comercial por aí, pero da igual. Estou esperando a ter puerto, porque, joder, dende que teña puerto vou poder facer tratados comerciales con medio pueblo xa. Sí, é o que me falta agora. Necesito ter puerto xa, porque non teño un puerto comercial e iso non se pode facer. Joder, non o vin. Non o vin. Bueno, teño certa ventaxa porque ten 2 de caballería. Con esos 2 de caballería, pois tal, pero tamén é a única ventaxa que teño. E a caballería contra as lanzas non ten nada que facer. Iso é...
A ventaxa que eu teño, pero tamén é única, non teño moita máis. A ver, vides por onde vides. Vides por onde vides. Onde estades? Estades aquí. Ah, joder, non vos veía. Viredes por onde viredes. A saber por onde vides, tíos. Ai, bueno. Pero eu vou defender en altura, colegas. Ai, amigos, os que estades jodidos sodes vosotros. Ai, sí, aquí os que estades jodidillos sodes vosotros. Sintocho moito, pero sodes vosotros os que estades jodidos. Tribesman! Dios, porque teño... Sí. Estades, bueno, jodidísimos, ademais. Que non vexo nada cos putos árboles. Poñémolos aí. Youth! Warriors ready! E poñemos isto primeiro para que os primeiros que veñan que os crujan. Merda, a ver, Missile warriors! Battle group ready! os primeiros que se cheguen. Warriors ready! Group Así, ready! así. Missiles ready! Así poñemos aquí. A ver, Dios. Poñemos aquí os primeiros. Están moi lonxe os... No, están ben aí. Así, porque así os primeiros que veñan van nos follar. Vamos quitar a escaramuza. All right! Non teñen... Oh, non teñen disparo rápido estos. Merda, non teñen disparo rápido. Bueno, vamos a ver. E a estes poñemos yeso dos cabalos. É moi importante poñerlle dos cabalos. Pero bueno, teño de ganar porque é en subida. Oye, deféndese ben este, sí señor. Non me acordaba, pensei, espero que non veñan por aquí. Son capaces, no. No, por aquí non dan vida. Van vir por aquí. Van vir por aí. Vamos ahora, comenzamos. Aceleramos un pouco, senón, madre mía, morremos de asco. Non vos quedaredes aí bugueados, Ah, no. Non se quedan bugueados, no. Non se quedan bugueados, no señor. Virán por aquí e atacaránme. Teño que ter cuidado con estos porque despois é un problema. Onde os poido poñer? Por aquí igual. No, poños atrás e da igual. En subida ganolles, en subida non teño problema. E máis se me mandan así as tropas, vamos. Se me mandan así as tropas, están jodidos. Ben, vai a caballería. E vamos a despacio. Ahora sí, despacio. 3. Xa lles vai empezar a chover. Temos a recarga rápida para que lles caia aí rápido. Han descubierto a las unidades que teníamos escondidas. Joder, facedes. Dios, pobre peña. Ringers! Orders! Ready! Let's go! What curse you! Ahí estamos para atrás. Fire on them! Pero cargando en altura estades jodidos, amigos, Cuidado, Cargando en altura estades muy jodidos, Germanic tribesman! Cargando en altura estades muy jodidos. Que joder, vamos. Germanic youth! É unha táctica pésima, vos, Quede claro que é unha táctica da o peor. E agora, claro, veñen estes pobres infelices e revéntomos, eso está claro, pero vamos. For the old father! Battle ready! Missile warriors! Tribesmen! Shield screen! Muro de escudos para que aguanten un pouco mentres que os meus arqueros traballan. No! Non tuven moitas baixas. Aí estamos, mirade como caen, Ainda non caen tanto. Sí que caen, sí. Sí. Sí que caen, bueno, reventados, sí señor, reventados.
E non temos recarga rápida para o general, pero bueno, non pasa nada. Fire on them! Germanic tribesmen! Que facedes? Bueno, hai que ser pringaos. Vamos. Ai, no, están facendo ben, amigo. Estaban facendo ben. Sí, señor, estaban facendo Están ben. atacando a nuestro general. Estaban facendo ben, sí, señor, sí, señor. Veña, carga. Sí, tíos, a por eles. Sí, señor, reventados. Espero. Germanic youth! Vale, a por La eses. fortuna se pone de Sí, nuestro a lado en la fortuna. batalla. A fortuna. O que se pon do noso lado na batalla é puta costa. Que fortuna. A ver, teño algo pa... Non teño nada para darvos. Germanic youth! Take aim! Acabados. Acabados, sí, señor. Sí, señor, unha defensa perfecta. Antes piciaina e agora fixe unha defensa perfecta. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. Menos mal que estaba o pueblo ben currao e tiña unha defensa fácil. Non me acordei de defender o pueblo. De defender o pueblo este, Madre mía. Hala. Arrañala por aí. Vale. Os marineros que practican este arte, sí, bueno, temos eso. Como lles vai os galaicos, e non faigo máis, Vámoslo deixar aquí. Vamos facer un save limpio. Sí, estades mandando tropas por aí por todo o mundo. Así me gusta. Se vades a por Évora, bueno, faigo vos un... Bueno, é que agora van ter moita pasta. Agora van a empezar a ter moita pasta. Se vades a por Évora faigo vos un monumento. Hala, amigos, está o seguinte gameplay con esta magnífica misión principal que é facer de Brigantio unha gran nación. Está outra.